Galabra da Federal de Goiânia tampouco, Álvaro da Universidade do Miño, da Galabra da Universidade do Miño tampouco, todos por razóns de saúde, Irene Pichel tamén de Galabra UCC, varias persoas que non poden acompañarnos e que en todo caso pois envían cumprimentos e a pena por non estar aquí, que a mí me consta que é así. En segundo lugar, estuve, non? Perfecto. Digo, porque me movo moito. En segundo lugar, eu gostaba de indicar que as reflexións que me precederon, outras que virán, teñen moito a ver co propio carácter do que incipientemente foi o grupo da OSC e por vontade alleia acabou sendo unha rede. Digo por vontade alleia porque nós non promovemos grupos. Foi a xente que quixo moi amabelmente dicer que se quería, en fin, chamar así e pertencer a isto, se Galabra xa, eu diría que non responde a siglas, responde a marca, non? A un lugar de encontro, non? E a primeira cousa que eu gostaba dicer dese punto de vista é que felizmente non somos unha rede en permanente transición. Nos non nunca damos chegado a ningún lugar, isto non é unha frase feita, porque estamos sempre tentando buscar cousas alternativas, tentar ouvirnos entre todas, todas as persoas que facemos parte da rede e outras de fora que nos ilustran, que nos axudan, que debatemos, que discutimos, que nos queremos, non? E isto eu creo que é importante indicalo. Eu pedí ayer a Raquel, por exemplo, que nos trouxese esas reflexións, porque creo que xa vamos, xa valeu por todo o encontro, non? Para aprender, non? E entón o que eu, en fin, feitos estes preámbulos que son os máis importantes, eu o que quería aquí comentar era a idea de, digamos, unha idea que preside a estas cousas que eu vou desenvolver aquí, que nesa transición, nesa reflexión, nós temos que dicer basta, que chega, que non podemos continuar nunha espiral de torre de marfín, que non podemos continuar nun mundo que se autorreproduce, que temos que pensar doutro modo, que temos que pensar nas persoas, na realidade, nas comunidades, no territorio, basta. Que basta xa de tanta soberba en que estamos construídas, non? Entón, as cousas que eu quería comentar aquí, no mesmo espírito que me precedeu, e estou certo que despois virá, pois ideas, e devo dicer que en termos das redes son ideas que van ficando, van pairando e que despois vamos practicando aquí, alá, en fin, vamos compartillando tamén con maior ou menor fortuna, mas sempre evitando a frivolidade, e a superficialidade, e tentando pois facer as cousas no noso mellor saber e entender da forma máis rigorosa posible. Ben, hai moitas cousas que eu vou obviar aquí que dan razón a esta proposta, algunha por incapacidade e outras por ausencia de tempo, e que paso rapidamente a comentar algunha que si me interesa. Primeiro, probablemente no mundo universitario esquecemos como se elaborou historicamente o saber e o coñecemento, non? E ademais, como pertencemos a un campo de poder, esquecemos, aínda que lutamos moito contra as dependencias do campo do poder, do político, do económico, non somos poder tamén, pois podemos darnos o luxo de esquecelo, non? Podemos obliterar que o que nos trouxo aquí como condición humana, como colectivo, en fin, como que for, foi unha elaboración ao longo dos tempos, de comunidades, de lutas, de moi diferentes cousas, mas que nos esquecemos para reducir o que é o coñecemento e o saber lexítimos ao mundo universitario. Claro, isto, cando pensamos cun pouco de honradez, non se sustenta. Segunda cuestión é que esquecemos o sentido do saber e do coñecemento. Non só como se facía, senón para qué. Nós producimos, cremos que producimos coñecemento, que producimos saber, e entramos entón nun ciclo académico de docencia, de investigación e demais cousas, claramente como un fenómeno reproductor, evidente, somos reproductores, reproducimos para a nosa propia clase, todos somos máis ou menos na mesma clase, pois pode haber esas diferenzas que Roberto indicaba e esa precariedade, sen dúbida, fortísimas, mas ao mesmo tempo pertencemos a un colectivo que con maior ou menor precariedade
traballa para sí mesmo e para os grupos dominantes, non? E coa necesidade de que teña elementos precarios dentro tamén, non? Porque ese é outro debate, mas que tamén os necesita para continuar esa dominancia, non? Non vou falar da mercantilización do saber, que están as cousas máis obvias. Si, probablemente, porque daría para outra conversa, si, probablemente, do individualismo universitario, non? Nos somos persoas que temos que medirnos en termos individuais, que temos que curricularmente concursar en termos individuais, o colectivo non existe, e ademais, o que vale para un non vale para o seguinte. Por exemplo, cando algunha colega está elaborando pois un currículo e dice, historial do grupo de investigación, non? Xa, súmeme as individualidades do grupo, está a questão, non é o grupo, non é o que fai a acción do grupo. Agora, como sabedes, este é un excurso na Universidade Española, dan un sexenio de transferencia, decir, dan un mérito e un diñeiriño para os que fan transferencia. Entón, que é a transferencia? Aquilo que eles consideran que é a transferencia, claro, que é pues, montar un spin-off ou traballar para Inditex, que é o que fai fundamentalmente o diñeiro que máis entra por contratos na Universidade de Santiago de Compostela é por Inditex. É unha aproximación que eu fago, pero creo que non é algo. Por tanto, ese individualismo en que estamos e despois é unha produción en espiral que nos vai satisfacendo aos círculos en que estamos, ¿no? As persoas creen que fan cousas relevantes porque cando van a un congreso hai 20 persoas que tamén pensan que fan cousas relevantes e reúnense porque lles pagan para intentar facer o que non son cousas relevantes mas parecen cousas relevantes porque é unha forma de manternos é demagóxico, ¿no? Mas de manternos entretidos, ¿no? Sair deste círculo sen demagoxías non é fácil, non? E é moi fácil ademais ser demagogo nisto, e eu teño certa tendencia ás veces a iso, así que hai que evitar. Ora ben, a proposta aquí é intentar orientar e mellorar o noso traballo. Vamos ver se somos capaces de reorientar e mellorar o noso traballo. O cual pasa, e foi claramente ilustrado e felizmente ilustrado, claro, para mí, por Raquel e por Roberto, por definir o noso papel, o noso métier, é dicir, que facemos, ¿no? Realmente que facemos, ¿no? E deberíamos, no quero que facemos, identificar qui prodes, é dicir, a quen resulta útil, quen vai beneficiar do noso traballo, ¿no? Quen, ¿no? Quen, con que perfil, con que ideas vai beneficiar, ¿no? Entón, eu penso que temos que preguntarnos, a partir do que facemos, sair e preguntar á xente e traballar coa xente, coas persoas, con aqueles colectivos que podan estar interesados no que nós facemos agora ou no que nós podemos facer no futuro. Unha das grandes, en fin, non está ben a mellor falar destes temas, orgullos da Rede Galabra e particularmente en fin, dos que somos máis vellos do lugar é que integramos un conxunto moi variado de formacións, de persoas, de talantes, de formas de ver o mundo, probablemente tamén, e que é, con moito, probablemente un dos maiores, vou utilizar a palabra, capitais que temos. Precisamente para enfrentarnos a determinados capitais. Preguntarnos iso e ofrecer e canalizar ámbitos de traballo e de relacionamento para a xente. O concepto xente é un concepto moi xenérico, por iso nos obriga a identificar de que lado estamos. E no debate entre si debemos estar abséticos ou debemos manter certas posicións máis ou menos distantes, etc., nós debemos ser persoas rigorosas, nós debemos ser persoas que pretendan a racionalidade e que defendan a racionalidade, e ao mesmo tempo, e non digo máis, digo ao mesmo tempo, é como copulativa e non como adversativa, saber de que lado estamos e con que lado queremos traballar. Por tanto, entendo que hai que comenzar a pensar en termos de acoller, de facilitar, de quebrar certos usos universitarios con algún riscos, poucos. Nos somos xente privilexiada, arriscamos pouco ou nada. A colectivos ou persoas que, por un lado, queiran continuar a súa pesquisa. Hai moitas persoas que nos poden rodear
que non teñen nin a vontade ou as posibilidades de estar facendo investigación, mas que lles apetece, que queren, que pensan que poden contribuir asociativamente con un traballo desta índole e que, por tanto, deben encontrar en nós esa posibilidade. E hai colectivos, persoas que non tendo actividade académica previa, podan e queren traballar conxuntamente connosco ou seren convidadas por nós para iso. Nos detentamos os recursos. E podemos intentar facelo, probablemente, para reverter outro tipo de usos. Partindo da base, casi diría de evolución cultural, no sentido que Itamar hoxe de mañá aludía, de que a elaboración do coñecemento non pertence, nen está lexitimada, nen debe ser lexítima, nen se reduce, nen probablemente sexa non só a máis eficaz, sino a máis auténtica a que paira dentro da universidade. Cando eu estou dicendo isto, estou pensando en referentes concretos, en colectivos concretos, que son os que me rodean, como persoa de, pois, a mellor santiaguesa, galega, ou en fin, pertencendo a determinado grupo social. Non? Mas penso que temos que ir á procura de onde está e onde hai os coñecimentos, os intereses e as perguntas. Non? E sabermos, antes Raquel utilizaba a palabra mediación, que me parece unha palabra tamén que ven o caso para falar disto, tentando mediar para que esas persoas podan, esos colectivos podan tamén construir conxuntamente o saber. En definitiva, eu penso que debemos concebernos nas comunidades en que estamos de outro modo. É preciso concebernos de outro modo. Temos que detectar e abrir as nosas posibilidades na medida en que podamos a esa xente que nos identificamos individual, colectivamente para facer traballo. Temos que ter a capacidade de integrar, de facilitar, de debater, de codefinir, e esta pareceme que é a cousa máis difícil. Seremos capaces de ceder o noso espazo para definir con outras ideas ou posibilidades nos debates, nas aprendizaxes que Raquel me ia dando nestes últimos anos sobre a súa experiencia brasileira. Falábamos moito, alguna ocasión, dos intereses das persoas concretas e de como temos que ter, polo menos, a cautela de non impor as nosos intereses ou as nosas desexos, sabendo qual é o objetivo fundamental. É dicir, que é importante definir para onde se vai, non? E tamén ter a responsabilidade de que podamos decidir. Entón, é o que eu... Iu, xa, claro. Estivo ben erro. A idea aquí, que a mí me parece que ven aquí a empatar con o que estamos dicendo, é ben, convén ouvir, é dicir, convén non perdermos nunca, é dicir, as nosas responsabilidades. Non significa abdicar a la vida aquí, tal, non significa isto. É dicir, saber quais son as nosas responsabilidades tamén coa xente, coa sociedade, cos colectivos, coas comunidades, e poder comezar camiños de traballo no ámbito da investigación. Non teño medo as palabras, no ámbito da transferencia tamén, só que de outro tipo probablemente da que está prevista, para, ao mesmo tempo, penso, dunha forma egoísta, estar máis satisfeitas tamén, polo menos humanamente, co que facemos. Non? Eu penso que por aquí onde eu quería colocar as cousas, estamos intentando cousas dentro das nosas posibilidades e da rede. Creo que temos que ir máis alá, pois con colectivos veciñais, hai que arriscarse a traballar con colectivos alternativos, tamén cos que están quedando atrás e cos que están ficando atrás, e os cos que estamos deixando atrás. Estou pensando, por exemplo, en moitos sectores do mundo rural, en casos concretos, para atrevernos, pois, a formular novas formas da universidade. En definitiva, eu agora xa concluo,
universidade, digo, bueno, quais son as misións da universidade? Docencia, investigación, despois veo emprendedorismo, hai varias, é dicir, formas de conceber. Claro, todas elas probablemente se están afastando do seu sentido originario, que é como, para que e en favor de quen se elabora o eventual coñecemento, cual é o coñecemento que se elabora ao servicio de quen, etc. Entón, eu penso que na experiencia da rede, que xa temos unha experiencia importante, sí que podemos ir abrindo camiños por esta vía con cautelas, sen medo. Por último, quen o ten que facer? Os que estamos en mellor posición. De Roberto, decía, hai persoas que están no inicio da súa carreira que non poden dedicarse a isto. Os que somos titulares e temos o lugar fixo, temos que arriscar. E temos que dedicarnos dunha vez a facer este tipo de cousas. Máquina, era isto. Bueno.